O Medio Ambiente inicia o procedimento de asudicación de cinco vivendas de protección pública no Concello de Ribeira. A Comisión Provincial de Vivenda da Coruña acordou a apertura deste trámite. Tambén aprobou as listas definitivas de asudicatarios de oito vivendas de protección oficial, cinco na cidade de Ferrol e outras tres en Mañón. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo ben de iniciar o procedimento para a sudicación de cinco vivendas de promoción pública que se atopan disponibles no Concello de Ribeira e serán sorteadas entre as persoas inscritas no registro de demandantes de vivenda nesta localidade. Así o acaba de acordar a Comisión Provincial de Vivenda da Coruña, que se reuniu tamén para aprobar as listas definitivas de asudicatarios dun total de oito vivendas de protección localizadas nos concellos de Ferrol e Mañón. Concretamente, no caso da cidade de Ferrol, aprobaronse dúas listas definitivas, unha para a asudicación de cinco vivendas vacantes da quenda xeral e outra para unha vivenda vacante destinada á persoa con mobilidade reducida. E Mañón aprobou esa lista definitiva para asudicar dúas vivendas vacantes. As listas definitivas serán publicadas na página web do Instituto Galego de Vivenda e Solo e remitiránse aos concellos correspondentes para a súa publicación nos respectivos taboleiros de anuncios.